Bueno, bos días. Vamos a empezar coas noticias de hoxe, vale? Na ONU non había nada que non miráramos xa o venres, ou o sábado, perdón, polo tanto, pois vamos a empezar dende a sección de Spanish Revolution, vale? Nada, vamos a empezar co primeiro vídeo, que creo que xa o miramos, vale? Pero vamos a volver a mirar porque obviamente fai falta recordar pois este tipo de... Mientras en Estados Unidos se celebra el Mundial, los niños palestinos juegan así al fútbol en los campos de refugiados de Gaza. Juegan sin piernas, sin brazos o sin ojo porque han sido mutilados por las mismas bombas que Estados Unidos suministra al ente genocida de Israel. Y la misma FIFA que tiene a Rusia sancionada le parece estupendo celebrar la fiesta del fútbol en un país que está patrocinando un genocidio. La FIFA no tiene nada que decir ante el hecho de que Estados Unidos haya ayudado a matar a 566 futbolistas palestinos, el equivalente a 24 equipos de fútbol asesinados por Israel. Pero los niños gazatíes que pueden jugar con el balón, aunque sea sin piernas, son afortunados. Todos estos futuros futbolistas fueron asesinados por Israel, con bombas patrocinadas por Estados Unidos, que hoy celebra orgullosa la fiesta del fútbol. Otros siguen jugando como pueden entre los escombros, el hambre y las bombas. Y mientras el mundo ve fútbol y celebra, Israel continúa matando civiles en Gaza y llevando a cabo un genocidio contra los palestinos. Este es el Mundial de la Vergüenza, un mundial que ha acabado de convertir el fútbol en un negocio que poco tiene que ver con los valores del deporte y en una plataforma de blanqueo de genocidas. A importancia deste tipo de vídeos é empezar a darnos conta, vale? Empezar a darnos conta e recalcar a importancia de que non vale non involucrarse coas cousas, vale? Non é que eu pois estou en contra de Israel e do que está facendo, pero vou a mirar o Mundial igual. É que ese é precisamente a intención, vale? Precisamente por eso, para blanquear todo isto, para quitarlle importancia, como se leva intentando Estados Unidos dende hai moitísimo tempo, dende que empezou todo isto, pois é a intención de distraer a túa atención, vale? De que non te preocupes polas cousas importantes, pero non no teu sillón de casa vas a acabar mirando o partido e todo o que eso conleva, vale? Pero como con esto solo é un simple exemplo, vale? Sacado de contexto porque non hai absolutamente ningún respeto ni ninguna intención de ocultar esta barra basada que se está levando a cabo, vale? Precisamente eso, vale? Que obviamente esa é descarado intento de blanqueo o precisamente esa como tira de contactos Donald Trump, vale? Para intentar, pois, para que se pode mirar que obviamente está manipulando pois un montón de cúpulas e toda esta xente que o rodea e que intenta pois manter o control absolutamente de todo e públicamente aparte, non intenta ocultalo, intenta dar a entender ou intenta facernos creer pois que el pode facer o que lle dé a gana, vale? Este é precisamente o problema, cando as institucións fallan, o verdadeiro problema é que non nos damos conta de que cando as institucións fallan, as institucións non poñen sanción a este tipo de actos, a xenocidas, a corruptos, vale? Que intentan ter todo o control vulnerar toda esta separación de poderes, pois son as calles as que son as persoas as que deberían poñer orden. Cal é o problema? Pois que precisamente o que están intentando é utilizar pois todo o que teñen o seu alcance para manipular as calles para que as calles non se rebelen e aínda por riba se sigan saindo coa súa, vale? Por lo tanto, podemos ver como Donald Trump non só intenta manipular a clase política. Mirábamos ese vídeo no que él decía que era o jefe diante de todos absolutamente, precisamente para como intenta manipular esa clase política, vale? O fai abertamente precisamente o contrario, vale? Como, o sea, tamén como intenta manipular pois esta a clase social, vale? A clase traballadora, quere ter a todos manipulados e quere saírse coa súa. Por lo tanto, este tipo de cousas forman parte de ese engano, vale, de esa manipulación de masas que ele está a levar a cabo. Entre el, todo o que ven encerrando e facendo a extrema dereita, vale? Podemos mirar que a extrema dereita está gañando terreo. Mismamente, pois, o vídeo que mirábamos
que describe perfectamente unha persoa que non é unha persoa, vale? Carece dos sentimentos propios dunha persoa, é unha persoa, o sea, é un ser, un animal egoísta, vale? Que carece da capacidade para pensar e empatizar co seu entorno e coas mulleres e co que están a sufrir, e precisamente por eso pois non é unha persoa apta para o posto, vale? A pesar de que as eleccións en Colombia estuveron moi reñidas onte, o vamos a mirar despois seguramente en todo isto, en titulares de Spanish Revolution, a pesar de que estuvo bastante reñida, por moi pouquiño, case a mitade de Colombia, vale? Máis da mitade de Colombia, por así decirlo, os que saíron a votar, votaron pois a extrema dereita, vale? Isto que presenta é simplemente unha incultura, unha falta de cultura, que está intercambiada por violencia, vale? Porque o que este tipo, o vamos a mirar outra vez, vale? Pero que este tipo propaga non son políticas, non é ideoloxía, é violencia, vale? Non é inteligencia, é violencia. Podemos mirar como funcionan as cousas cando se intercambia a violencia pola inteligencia, vale? Consigue pois enganar a toda esta parte da sociedade inculta e ignorante que a violencia forma parte do seu entorno, e precisamente por eso cala tanto nunha sociedade que non está apta, vale? Que non está formada e educada, e que carece dos medios necesarios para saber interpretar pois a diferencia entre violencia e inteligencia, e precisamente por eso pois acaba exercendo violencia a través das institucións cando exerce o seu voto, vale? Esta é a diferencia. Vamos a miralo para precisamente con este enfoque, vale? Para saber diferenciar claramente o que é a violencia, vale? Que é o que vai a facer este home da inteligencia, vale? Da inteligencia colectiva, que sería o que lle levaría contra da inteligencia, da cultura e da educación, que sería todo o contrario do que ele está esparcindo, vale? Todo o que ele esparce é violencia educativa, violencia cultural, etcétera, etcétera, e todo o contrario é precisamente esa inteligencia da que estamos a falar, vale? Por lo tanto, pois a mitade de Colombia onte foi a votar pois violencia. Vale, contra a violencia pois o único que nos queda é facer inteligencia, pero o problema de todo isto é que a violencia preséntase ás institucións, precisamente un deses é algo que intentamos frenar antes de que se poidan presentar as eleccións, que é pasar unha serie de requisitos mínimos, vale? Este home, por exemplo, fai apoloxía de un home que mata a súa muller, vale? E blanquea totalmente esa posición porque el quere, e eso pois non é algo que teña que estar representado nas institucións. Eso que nos di a nós pois é que é unha persoa que non está apta para representar a ninguén, vale? Vamos a mirar o vídeo, pero quero que apliquemos este enfoque que estou presentando, vale? Que é precisamente esa violencia, vale? Que el todo o que vai a esparcir é violencia cultural, violencia educativa, violencia, vale? Contra o todo o contrario, que é precisamente esa inteligencia, esa cultura e todo eso que él intenta e facernos retroceder a todos, vale? Porque o que fai é arrastrar a todas esas persoas, e por suposto, pois vamos a ver índices no aumento da violencia por parte das institucións, como está exercendo, por exemplo, Donald Trump para as persoas pois racializadas que están no seu país. ¿Quién es Abelardo de la Espriella? El candidato a hacerse con la presidencia en Colombia. Una especie de Milei colombiano, pero en vez de león, tigre. ¿Qué les pasa a los hombres de ultraderecha con los felinos? Este domingo Colombia celebra la segunda vuelta presidencial, y uno de los favoritos es Abelardo de la Espriella, un abogado mediático que ha construido toda su imagen alrededor de la fuerza, la autoridad y la mano dura. Su campaña mezcla conservadurismo religioso, nacionalismo, antipolítica y una guerra abierta contra todo lo que identifica a la izquierda. Y sus propuestas dejan bastante claro qué significa eso. Yo quiero dejar claridad sobre esto. Yo soy un hombre de familia. Yo soy un hombre de familia tradicional. De la Espriella se declara abiertamente contrario al aborto. Yo, Abelardo de la Espriella, soy provida. Él es tan provida. Quiero ser muy claro en esto. Yo estoy hoy, mañana y siempre con Israel. Tan provida que hasta un femicidio le parece un acto de amor. Y el hombre, a pesar de que la amaba, ella se había ido con otro. Ya no lo quería. Solo pudo encontrar tranquilidad matándole. Un hombre mata a su mujer el 31 de diciembre frente a sus hijos, pero la mata por amor, porque no podía vivir sin ella. También defiende ampliar el porte legal de armas para que sus ciudadanos puedan proteger su vida y su patrimonio. Defiende la familia tradicional y ha asegurado que, si hubiera dependido de él, no hubiera permitido la adopción por parte de parejas del mismo sexo. Matrimonio gay. Sobre eso, Eva, ya hay pronunciamiento. Pero vamos, yo creo, Eva, que tienen que tener unos derechos patrimoniales que nadie les puede negar.
pero no creo necesariamente que eso implique, por ejemplo, la adopción. ¿De verdad? De verdad. Pero su política no se construye únicamente alrededor de propuestas, también alrededor de una determinada representación del poder, el hombre fuerte, el líder autoritario, y la fuerza como respuesta al miedo y al malestar social. Una estética política que ya hemos visto en figuras como Bolsonaro, Milei, Trump o Bukele, y que forma parte de una ola continental de derecha dura que convierte la sobreactuación de la masculinidad en propaganda electoral. Porque cuando los derechos de las mujeres y las personas LGTBI se presentan como una amenaza, tanto la misoginia como la homofobia se pueden convertir en herramientas para canalizar el malestar social y convertirlo en votos. Por eso lo que Colombia decide este domingo 21 de junio no es simplemente quién ocupará la Casa de Nariño. También se decide si se entregará la presidencia a un proyecto basado en la mano dura, las armas, el conservadurismo religioso y una idea profundamente masculina del poder. El tigre podría estar a punto de llegar a la presidencia. La pregunta es, ¿qué derecho se propone devorar primero? Pois este é o candidato que en teoría gañou as eleccións, vale? Por lo tanto, a realidade de todo isto é precisamente esparcir toda esta violencia a través das institucións. E podemos mirar a parte que ten unha pinta de maltratador e misógino que non lle cabe, vale? Por lo tanto, seguramente, pois, no seu ámbito personal, sea un maltratador coas súas mulleres, súa parella, etc. Por lo tanto, eso é o principal problema, vale? Unha das principais, un dos objetivos principais é precisamente intercambiar as institucións, vale, por xente que obviamente defenda uns valores que nos fagan mellorar como sociedade e non todo o contrario, vale, porque o que estamos a facer é precisamente retroceder por culpa desta xente, vale. Por lo tanto, pois obviamente vamos cara atrás. O único que nos fai, pois, en Colombia ter un pouquiño de esperanza é que case a gran maioría ganou por moi pouco, pero a outra mitade pois tamén, o sea, votou en contra, vale? Foi un 40 e pico por cent, vale? Isto que nos di, pois é que unha mitade das persoas pois votaron en contra, vale? Pero a gran maioría votou a favor desta ultradereita, votou a favor da violencia, vale? De esparcir violencia e incultura, vamos a ver destruído pois todo o que implanta, vale? Por lo tanto, isto o que nos presenta cando nos miramos pois o panel, o mapa político mundial dende hai anos, vale? Que o subían dende, sobre todo en América Latina, dende Vsauce News, podemos mirar como hai un auge da extrema dereita, pero non solo a nivel pois continental, senón a nivel mundial, tanto en Europa como en América, como en todos lados, vale? Por lo tanto, está gañando, está imponiéndose isto, que non nos sorprenda, pois que obviamente forme parte deste orden que se intenta impoñer, vale? Por tanto de Estados Unidos Donald Trump, como por parte de Netanyahu, seguir pois esparcindo esa versión de violencia como se fose algo digno de representar, como se fose ideoloxía cando non o é, vale? Hai que saber diferenciar ideoloxía, precisamente neso se basa a educación e moi poucas cousas o tocan, precisamente por eso é tan importante meter unha asignatura que forme en política, precisamente pois para ter consciencia do que é ideoloxía e do que non o é, vale? Porque obviamente cando nos miramos todo isto representado nas institucións, o que nos dá a entender é que hai unha cultura moi grande de cara á política e o que estamos a buscar é cal é o obxectivo principal, vale? Que non é pois estar gobernado sempre, senón seguir avanzando e non retroceder, porque o único que demostra, vale, que saia elexida este tipo de xente, pois é que a hora de exercer o voto, pois vai xente que non ten absolutamente ninguna capacidade, ninguna inteligencia e que non ten coñecemento absolutamente de nada, vale? Non hai ninguén sen que este pois manipulado, lobotomizado, vale, que vaya a votar isto voluntariamente. Eso é algo que nos queda claro, vale, que a cultura, a inteligencia e a educación son todo o contrario do que representan este tipo tanto de votantes, vale, como de representantes. Esa é a realidade, pero non entendo moi ben cal é o que nos intentan dar a entender toda esta gran parte da poboación que é capaz
de cambiar así, vale, de encher as institucións pois destos buitres, sinceramente e voluntariamente, entendo, vale, que teñen algo na cabeza pois que lle fai pensar que isto é totalmente legítimo e que é o que les queda. Vamos a mirar cales son as consecuencias, que pregunten en Argentina cales son as consecuencias de haber colocado a un farsante, vale, nas institucións. The secretary, it was a constant theme by Netanyahu. You need to support us in attacking Iran. So you're saying you were being played All the time. by an ally that receives an enormous amount of aid. Well, of course. No te lo van a decir directamente, lo irán soltando así, poco a poco, pero lo cierto es que Israel ya no es rentable. Y por eso Washington empieza a ponerse nervioso. No porque le importen los niños asesinados en Gaza, más bien porque Israel es una máquina de quemar dinero, reputación y poder. They could behave better. And frankly, they could do a better job. I'm not saying they shouldn't protect themselves. Durante décadas, Estados Unidos les financió, le dio armas, impunidad, cobertura diplomática y carta blanca para ocupar, bombardear y humillar a cualquier pueblo. What I will say, and this does bother me, is that you've seen people within Bibi's cabinet who have come out and attacked the deal and in some ways very personally attacked the President of the United States. Donald J. Trump is the only head of state in the entire world who is sympathetic to the nation of Israel at this moment in time. And he happens to be the head of state of the world superpower. If I was in the cabinet of the Israeli government, I might not be attacking the only powerful ally that I have anywhere left in the entire world. Pero ahora el monstruo se le está yendo de las manos. Netanyahu ya no actúa como aliado, actúa como chantajista. Destruye Gaza. Ataca Líbano. Rompe cualquier acuerdo. Amenaza incluso a quienes le sostienen. I say to the leaders of the world, no amount of pressure, no decision by any international forum will stop Israel from defending itself. If Israel is forced to stand alone, Israel will stand alone. Israel no quiere paz, quiere control, no quiere seguridad, quiere dominación. No quiere defenderse, quiere seguir ocupando, matando y cobrando. Y Estados Unidos no es inocente en esto. Estados Unidos creó esta impunidad, la armó, la protegió, la vetó en la ONU, la convirtió en doctrina. Ahora finge sorpresa porque su colonia militar favorita se comporta exactamente como una colonia militar. What is your exact proposal? You're a country of 9 million people. You can't just kill your way out of solving every single national security problem that you have. Pero eso es precisamente lo que Israel lleva décadas haciendo con permiso de Washington. Matar, ocupar, colonizar, bloquear, desplazar y después llamarlo autodefensa. Like every country, Israel has an inherent right to defend itself. La diferencia es que ahora ya no sale tan barato, ni en las calles, ni en la diplomacia, ni en la opinión pública, ni siquiera dentro del imperio. I'll tell you what, Israel's fighting Hezbollah too long and too many people are being killed. And you don't have to knock down an apartment house every time you're looking for somebody. Israel no está siendo abandonado por humanidad, está siendo cuestionado porque el coste supera ya el beneficio. Y ese es el retrato más obsceno de nuestro mundo, cuando el genocidio no escandaliza por ser genocidio, sino porque empieza a ser una mala inversión. Pois isto é algo do que viñamos falando, vale? De como, pois, a sociedade non lle importa absolutamente nada, non copa portadas e non é algo que sexa que implique pois moitas visitas ou que sexa algo que afecte moito a economía, vale? Para que cope a atención de todos. Eso fai pois que haya guerras que se están librando, que haya genocidios como o de Sudán, vale, como de Palestina, que obviamente pois o non interferir no mercado internacional pois non importa tanto como foi a guerra de Irán, non importa tanto como foi pois todo isto. Podemos ver pois a repercusión mediática que tuvo constantemente a guerra en Irán e como pois Palestina non foi hasta 2 anos despois que se empezou pois a actuar, vale, e a dar cobertura, porque obviamente dende os medios tradicionais non se sabía absolutamente nada, vale? Esta é a realidade de todo isto e obviamente pois o que hai que facer é cambiar un modelo económico pois que obviamente xenera desigualdade e que fai que este tipo de xente se crea algo que non é, vale? Porque os cartos dan un poder ficticio, vale? Un poder ficticio que obviamente pois en malas mans
que xeneran en toda esta desigualdade, crean un mundo pois que é un mundo que non funciona como un alma humana, vale, que non funciona para os humanos, senón que funciona pois para xente que non ten alma alguna, vale? E iso é precisamente o que está pasando, que a maior parte dos cartos a ten xente que ten pois que é xente que carece, vale, desta bondade, desta humanidade que nos fai pois querer loitar por eliminar todas as violencias, vale? De ir en contra da propia felicidade, que o definían, que os filósofos griegos o definen como fin mesmo de nacer, vale? Nos nacemos precisamente para poder vivir o máximo tempo posible felices, pero eso é imposible neste mundo, vale? Por lo tanto, a única forma de poder atisbar algo parecido é precisamente loitar por conseguir ese objetivo, vale? Vale, vamos a ver o seguinte vídeo. Esto ocurrió en Central City, Kentucky, durante Just Jesus 2026, un encuentro evangélico de avivamiento, como ellos le llaman. Niños y adolescentes llorando, gritando, arrodillados bajo una carpa mientras adultos convierten la fe en espectáculo, la infancia en cantera y la vulnerabilidad en propaganda. Come here for just Jesus, 'cause you will be healed. Come to just Jesus. Lo llaman la próxima generación clamando a Dios. Pero quizá deberíamos llamarlo por su nombre, adoctrinamiento religioso. Porque una cosa es creer, que cada uno crea lo que quiera. Otra muy distinta es meter a niñas, niños y adolescentes en dinámicas de culpa, éxtasis colectivo, miedo, obediencia y sumisión, mientras se presenta su vulnerabilidad como una victoria espiritual. Luego son los mismos entornos que hablan de proteger a la infancia, que ven ideología en un cuento con dos madres, en una bandera arcoiris o en una charla sobre diversidad. Pero cuando la infancia llora bajo una carpa, rodeada de adultos que le dicen qué sentir, qué pensar, qué temer y a quién obedecer, entonces lo llaman fe. No, la fe no necesita romper emocionalmente a menores para existir. Esto es poder. Esto es control. Esto es una fábrica de obediencia. Pois outro punto, vale, que utilizan precisamente para esparcir toda esta violencia e xenerar pois unha sociedade a que hai que dicirlle como pensar, como se teñen que sentir, etcétera, etcétera, vale? Obviamente, pois esta xente non pensa por si mesma, non ten ideas propias, o que fai é o efecto rebaño, todo isto, vale? Esta xente, pois obviamente non vai a empezar a pensar por si mesma en ningún momento. Pouco máis hai que dicir que non hayan dito xa, vale? Eu creo que non hayamos dito tamén en torno ao que ven sendo a religión, o pensamento propio e todo isto, vale? Que vai totalmente en contra pois deste modelo que nos intentan vender, vale? Porque obviamente esta xente que é ultradereitista pois sigue sendo os que máis fomentan esta iniciación, vale? Este efecto rebaño da xente hacia a religión, vale? Cando a xente non pensa por si mesma, está totalmente enganada, hai que dicirlle como pensar, como sentirse, pois eso é precisamente o que eles queren, vale? Que non pensen por si mesmos e que estén, polo tanto, así como están totalmente anestesiados, vale? Lobotomizados coa religión, pois obviamente é moito máis fácil a eles seguir exercendo toda esta violencia dentro das institucións. Esta é a realidade. Precisamente por eso, pois tanto interés por parte da ultradereita de enfocarse na religión, vale? Porque é precisamente ese modelo de pensamento único, vale? En masa que o que lles beneficia a eles, non as persoas que saben pensar. Vamos a mirar o seguinte vídeo, que tamén é un bo exemplo de ese pensamento único en masa, vale? Instaurado a través da violencia cultural, da violencia educacional tamén, que como a violencia, vale, non necesita argumentar, simplemente pois con violencia é capaz de desestimar calquer tipo de opinión, de sesgos, sen intentar justificalo nin argumentalo, vale? Vamos a ver un ejemplo práctico de cómo empañar un momento de celebración y de paso poner a todos tus compañeros en una situación bastante incómoda. El Sabadell asciende. La afición está celebrando. Hay balcón del ayuntamiento, hay micrófono, hay ambiente de fiesta. Y entonces Diego Fuoli, portero del equipo, decide que el mejor homenaje posible a la temporada es convertir la celebración en un mitin de barra de bar. Voy a soltar aquí una frase, una expresión y vosotros contestáis con lo que os salga.
Pedro Sánchez. Después, con la que se lió, con mensaje de Óscar Puente incluido citando al gran Pepe Rubianes, llegó el comunicado. Que si fue fruto de la euforia, que si en ese momento le pareció una gracieta sin maldad, que si pide disculpas al club, a sus compañeros y a quien se haya podido sentir ofendido. A otra gente le da por cantar, abrazarse o llorar. No sé si le pasa a todo el mundo, pero a nosotros, cuando tenemos un momento de celebración, no nos sale repetir consignas ultraderechistas. Porque la euforia no te inventa un discurso. La euforia te baja el filtro. Vale, este é o claro exemplo de como a violencia, vale, consigue abrirse paso, de como unha sociedade inculta, ignorante, que se move a través da violencia e faise camiño e consigue as cousas utilizando a violencia, engañando, mentindo e todo o que vai en contra da educación, da cultura, pois consigue medrar a violencia nese tipo de capacidades, vale? Un chan totalmente estéril, un chan totalmente abonado para a violencia, e que calquer tipo de violencia vai ser recoñecida, vale? Sobre todo neste machismo patriarcal, vale, é moi fácil darnos conta de que esta xente está esperando a que lle den algún tipo de motivo para poder ir violentamente a atacar e a sinalar a alguén, vale? Obviamente esto que dicíamos de enviar pues a esta masa, vale? A esta masa furiosa, totalmente manipulada, ignorante, que consiguen enviar pois contra a xente solo por ignorancia, vale? Porque despois non hai forma de que poidan justificar este tipo ou este tipo de comportamentos, vale? Porque non teñen argumentación algunha, o único que fai é que esa violencia que conseguiron instaurar aí o que fai é crecer, vale? E virse. Despois está o tema, vale? De, obviamente, involucrarse dende as posicións que nos conveñen, non saber diferenciar. A min unha das cousas que máis me... Bueno, que máis me molesta de como está estructurado todo, non? Que máis me molesta, que máis vemos que é un erro, é precisamente mirar como está todo feito para que sigan gañando sempre os capitalistas, vale? Os que máis teñen. E a riqueza se xenera sempre en torno a estas persoas, vale? Estas persoas que xa teñen moito, pois obviamente acaban xenerando moito máis. Isto o que consigue, vale? É precisamente crear esta desigualdade, vale? Estas clases sociais. Isto é un gran problema, vale? Precisamente, vale? E ao final esta xente está aí precisamente por non involucrarse, vale? Coa sociedade no seu conxunto. Quere dicir, se consigue chegar hasta certo punto, hasta certo standing, vale? Hasta certa clase social, precisamente por non facer apoloxía de todo o contrario. Por lo tanto, a xente ou as empresas van a vir a ofrecerte moita máis publicidade, etcétera, etcétera, vale? Que obviamente aceptas e isto acaba enriquecendo todavía máis os que xa teñen toda esa gran cantidade de cartos. Isto é precisamente o gran problema, vale? Como nos decimos, precisamente se trata de utilizar as institucións non, vale, a tua posición na que podes influir en moitísima xente, trátase precisamente de utilizala para eliminar a violencia, vale? Non para fomentala, non para facer, vale, botarlle máis lume a toda esa violencia. Seguir alimentando, vale, esa terra fértil para toda esa violencia. Podemos ver que está esperando o mínimo momento. Xa hai unha raíz violenta aí plantada en medio de toda esa marabunta, vale? Que xa nos podemos imaginar que obviamente bueno, en fin, me vou calar nesto, pero utilizar este tipo de posicións, vale, precisamente para intentar eliminar a violencia e non xenerala. Isto é precisamente todo o contrario. Isto é precisamente o que fai a extrema dereita, que é fomentar a violencia, vale? Porque obviamente non se basa en cultura, non se basa en inteligencia, non se basa en educación, pois se basa precisamente en violencia. Obviamente, pois a violencia non ten cabida na educación e na cultura, vale? Precisamente por eso, pois se sabe diferenciar perfectamente todo este conxunto, vale? E como, pois precisamente é todo o contrario, esta xente tende a querer esclavizar todo isto, vale? A querer esclavizar, a querer que siga habendo toda
esta desigualdade de clases, etcétera, etcétera. En vez de poñerse a pensar por el mesmo que a él non lle vai faltar de nada, moito máis, con moita máis razón, debería poder involucrarse moito máis, vale, con moita máis facilidade coa sociedade no seu conxunto, non ao revés, vale? Que obviamente aquí non estamos a defender as políticas que está levando a cabo o Partido Socialista, simplemente o que estamos en contra é de toda a violencia. Isto, por suposto, é violencia, vale? Nos cando falamos de que o Partido Socialista é dereita, de que as políticas que leva a cabo pois non son de esquerdas, e de que obviamente nos manipula a todos, fai falta unha sociedade moi ignorante para que siga fomentando a votación a un bipartidismo, eso non quere dicir que estemos fomentando a violencia, vale? Porque a intención é precisamente eliminala e crear unha inteligencia colectiva, cousa que isto que está facendo ele é todo o contrario, vale? Precisamente por eso hai que sinalar este tipo de para saber diferencialos, vale? Vale, Colombia outra vez entre o abismo, outra dereita gana por un fío. Esa ensina os de unha vitoria mínima para un proxecto máximo de regresión. Volven a gañar os malos, ou al menos eso di o preconteo. Convén subrayalo dende a primeira liña, porque en Colombia as palabras importan, os procedementos tamén, o preconteo non é o resultado oficial nin ten validez xurídica definitiva. O que hai por agora é unha fotografía provisional e brutal dun país partido casi exactamente pola mitade. De la Espriella, candidato ultraderechista ao movimento dos defensores da patria, aparece por diante na segunda volta presidencial celebrada este domingo 21 de xuño con 49,66% dos votos, é dicir, 12.957.000 sufragios. Iván Cepeda, candidato do Pacto Histórico, queda co 48,70%, 12.700.000 votos, en 99,98% escrutado. A diferencia, apenas 250.000 votos, unhas 245.000 papeletas, según o primer balance, nada, un suspiro, unha grieta. E por esa grieta pretende entrar o proxecto político entero. De la Espriella presentouse como presidente electo nunha liturgia de patria, orden e destino recuperado o repertorio habitual. Fala de democracia, libertade e institucionalidade, mentras o felicitan Trump, Milei, Abascal, Marina Corina Machado, Daniel Noboa, José Antonio Cast, Keiko Fujimori. Un casting bastante claro cando a ultradereita internacional aplaude ao mesmo tempo. Non está celebrando a liberdade, está cheirando o negocio, disciplina social e revancha de clase. O presidente saínte, Petro, pediu calma e recordou o esencial. O escrutinio é o que determina quen é o presidente, non unha frase menor. Colombia ten dous procesos, o preconteo informativo e provisional e o escrutinio oficial que revisa actas, formularios, documentación electoral e cando corresponde votos. Esa diferencia non é burocracia e democracia, é unha elección separada por menos dun punto porcentual. Tratar o preconteo como sentencia cerrada é unha forma moi cómoda de pisotear o procedimento. Cepeda o sabe, pero o anuncio de impugnación de 33.000 mesas electorales dá algo máis de 122.000 instaladas. O diso con claridade, o dato da noite é preliminar, non oficial nin vinculante. A campaña ha perdido aos seus testigos e abogadas e abogados revisar unha por unha as mesas, súas actas e os seus resultados. Unha por unha, sí, lento, incómodo tamén, pero a democracia non está para complacer a prisa aos vencedores televisivos. O tigre, o león e a manada de reacción. De la Espriella faise chamar o tigre. Milei, o liberticida argentino, respondeu co seu zoolóxico habitual. O león e o tigre ruxen en América Latina. A política convertida en jaula, ruxido e testosterona de plató, que pobreza, que cansancio, que peligro. O candidato colombiano ten 47 anos, é abogado e se fixo coñecido defendendo a personajes como Álvaro Uribe, o exmagistrado Jordi Pretel, condenado por corrupción, o Alex Saab, sinalado por testaferro do derrotado presidente venezolano Nicolás Maduro. O seu modelo declarado mira a Donald Trump, Javier Milei e Nayib Bukele. Mandura, megacárceles, espectáculo, cristales blindados, camiseta da selección e unha idea moi bella disfrazada de novedade que os problemas sociales se resolven con castigo, propaganda e mercado. Trump xa había prometido apoio e forza total aos Estados Unidos se ganaban. Tras o preconteo público en Truth Social, a súa felicitación, Marco Rubio chamou e falou de cooperación en seguridade regional, fin da inmigración ilegal hacia Estados Unidos e fortalecemento de lazos económicos, traducido
do idioma imperial. Colombia volve a ser peza do notableiro, outra vez, seguridade para os de arriba, fronteira para os pobres, negocio para as élites e obediencia geopolítica. A escala de España celebrou o suposto fin do narcosocialismo de Petro, esa palabra que casi todo o que sale de Vox non pretende explicar nada, pretende intoxicar. A ultradereita non discute proxectos, fabrica enemigos, comunismo, narcosocialismo, globalismo, invasión, delincuencia, patria amenazada, cambio de país, os acentos, as bandeiras, pero o libreto é sempre o mismo: meter medo, prometer orden, entregar o Estado a capital e golpear a Biden. Bueno, pois podemos ver que non é definitivo, vale? Eso tamén é un hálito a esperanza, é só un preconteo previo. Sí que é verdade que onte pois mirei a noticia que decía pois que obviamente era un paso previo, pero obviamente non teño pois os coñecementos o sea, non sei como funcionan as eleccións alá, vale? Por lo tanto, hasta que punto era veraz pois este primer resultado. Hai que esperar, vale? Simplemente é algo informativo, vale? É algo pois para dar así unha información previa de como pode ser o resultado final, pero cando está tan asustada pode haber unha variación bastante grande, vale? Precisamente pois cabe esperar que se haya mobilizado moita máis xente para defender o noso dereito á liberdade, vale? Que ese é precisamente o que se está defendendo cando loitamos contra a extrema dereita, que ir a votar a alguén para que se convirta nun fascista, vale? Que goberne por riba de todos, con man dura e que faga o que lle dé a gana. Vale. O billón non caeu do ceo, o empuxárono desde Nasdaq. Elon Musk non chegou ao billón de dólares camiñando sobre a auga, chegou sobre unha alfombra vermella tellida por Wall Street. Nasdaq, fondos indexados e unha arquitectura financiera diseñada para convertir unha salida á bolsa nun acto de coronación. Non foi magia, non foi mérito puro, non foi o mercado descubrindo emocionado o valor dun genio, foi poder financiero, poder regulatorio, poder narrativo. SpaceX debutou en Nasdaq o 12 de junio co maior OPV da historia, vendeu 555 millóns de accións a $135 cada unha e recaudou 75.000 millóns de dólares. Despois, coa chamada acción Greenshoe, os bancos colocadores añadiron 83,3 millóns de accións máis e elevaron a recaudación total a $85.700. Para medir o tamaño da barbaridade, Saudi Aramco, hasta entonces o gran récord, había captado 25.000 millóns. SpaceX fixo máis do triple. Pero o dato central non é só o que recaudou SpaceX, o dato central é que pasoulle a máis. É o que lle pasou a máis. Co debut bursátil, a valoración SpaceX saltou por encima dos $2 billóns e o patrimonio de Musk cruzou a fronteira obscena do billón. O primeiro billonario da historia, así como se a humanidade necesitara outro momento do desequilibrio. Aquí empeza a trampa, porque esa cifra non apareceu por xeneración espontánea, se forzou, se preparou o terreno para que SpaceX non fose tratada como unha empresa recén chegada ao mercado, senón como unha infraestructura sagrada que debía entrar canto antes nos grandes circuitos automáticos do diñeiro. Nasdaq cambiou as súas reglas. Dende o 1 de maio, unha gran compañía recén cotizada pode entrar de forma acelerada no Nasdaq tras apenas 15 días de negociación. Tamén se modificou o tratamento do free float, ese porcentaxe de accións realmente disponibles para comprar e vender. SpaceX sabe cunha parte moi reducida as súas accións en circulación por redor do 5%. Moi pouca oferta, demanda brutal, precio disparado, manual básico de como inflar unha valoración cando quenes mandan e deciden que as reglas son plastilina. Non fixeron rico a Musk, fixeron que parecera inevitable que Musk fora todavía máis rico. A operación tivo outra peza decisiva: os fondos pasivos, fondos indexados, ETFs, plans de pensións, produtos bancarios vendidos a millóns de persoas con inversión tranquila e moderna. SpaceX entra no índice e esos fondos teñen que comprar. Non porque unha gestora ou un gestor o considere boa inversión, non porque o precio sea sensato, compran porque o índice manda, compran mecánicamente. Este convierte millóns de ahorradoras e ahorradoras en combustible, xente que non ha votado a Musk, xente que non ha elixido financiar o seu imperio, que quizá nin siquiera sabe que porcentaxe do seu fondo acabará exposto a SpaceX, pero aí estará comprando relato, comprando vértigo, comprando unha acción que sabe guichada por o propio mecanismo que o empuxa. A demanda foi salvaxe, máis de 250.000 millóns de dólares en órdenes de compras, unha sobresuscripción de entre 3,5 e 4
veces. O primer día SpaceX subiu un 19%, o luns seguinte volveu a subir ao redor dun 7%. Os primeiros compases, cada salto da acción era outro ladrillo no altar de Musk. Cada dólar añadido á capitalización de SpaceX era outro empujón hacia o billón personal. George Noble, antigo xestor de Fidelity con 45 anos no sector, o definiu como unha expresión brutal: exit liquidity, liquidez de salida. Os primeiros inversores, fondos de capital risco, fondos soberanos, grandes patrimonios ou socios privados que financiaron o SpaceX durante 2 décadas necesitaban un mercado público famento de convertir as súas ganancias sobre o papel en diñeiro real. Quen lles deu esa liquidez? Os novos compradores, os fondos, os índices, a xente corrente. A fortuna privada como proxecto político. O esceno non é que máis haya chegado ao billón, o esceno é que o presente como unha consecuencia natural do progreso, como se unha sola persoa pudiera acumular unha riqueza equivalente ao presuposto anual de países enteiros e aínda así tivera que aplaudir porque aterrizan cohetes en plataformas flotantes. Bonito espectáculo, mal sistema. SpaceX non é xa unha empresa espacial, é unha maquinaria de concentración. Dentro caben Starlink, os cohetes, contratos públicos, inteligencia artificial, X, Twitter, Grok, XAI, Colossus e centros de datos. E sobre a mesa aparece cada vez máis forza a posibilidade de acercar tamén a Tesla a esa constelación. Non falamos dunha empresa, falamos dunha corporación total. Telecomunicacións, transporte, redes sociais, inteligencia artificial, internet satelital, defensa, datos, vehículos, robots e propaganda. O billón de Musk non mide innovación, mide captura. SpaceX antes da OPV, Musk tiña acerca do 42% das accións, pero unha estructura de voto que lle daba ao redor do 85% do poder. En Tesla o seu control é menor, con unha estimación próximas de 25% do poder de voto. Xuntar pezas baixo un paraguas máis favorable non sería unha extravagancia, sería un seguinte paso lóxico para alguén que non quere dirixir empresas sen gobernar infraestructura. O S&P 500 polo menos de momento non tragou. O 4 de xuño o S&P Dow Jones decidiu manter os subscritorios, filtros de viabilidade financiera, período de espera, requisitos mínimos de free float. Eso bloquea a entrada rápida de SpaceX e dificulta tamén o camiño acelerado para OpenAI e Anthropic. Algo de resistencia queda ou algo de medo a que a burbuja sea demasiado evidente. Nasdaq, en cambio, abriu a porta, e cando unha porta así se abre para máis, non entra solo unha compañía, entra unha época, entra a idea de que os índices poden moldear para servir os gigantes, pero as reglas poden retocarse para fabricar fortunas e o aforro colectivo pode poñerse ao servicio de riqueza privada sen precedentes. Despois vendrá a épica, Marte, a humanidade multiplanetaria, a conciencia expandíndose hacia as estrelas, sempre funciona, o lenguaxe mesiánico serve para tapar o material, unha OPV gigantesca, unha valoración disparada, unha masa de fondos obrigados a comprar e un multimillonario cruzando a línea do billón mentras o mundo mira hacia arriba, fascinado polo cohete. Non é o futuro chegando, o capitalismo pretende despegarse sen soltar nunca a carteira dase dos de abaixo. Max non alcanzou o billón, construírono. Vale, creo que por aquí non sei canto levamos, 50 minutos. Nada, estos son os titulares, vale. Como podemos ver, pois todo formou parte dunha conspiración, vale. Xente con cartos, ten unha serie de contactos, pode manipular as normas do propio sistema a hora de sair á bolsa e precisamente abriuse o camiño para que non houbera pérdidas. Que pasou? Pois que obviamente pois xenerou unha como se dice, saiu con moi poucas accións e todo eso tiña unha cantidade de demanda, vale? E eso ao final, pois o que fixo foi reventar a burbulla porque xa lle habían aberto paso para que non entrase como un máis, vale? Para que non entrase como unha empresa máis que sale a bolsa, senón para que entrase pois con toda a alfombra vermella, vale? Para que entrase con todas as capacidades de poder coronalo. Eso foi o que construiu pois ese billón, vale? Esa xogada que se foi mascando entre bastido. Pouco máis, vale. Despois vemos que todo arda, que ninguén pague. Doñana sigue esperando justicia 9 anos despois. O 24 de xuño de 2017 Doñana sufriu un incendio máis grave en décadas. O incendio máis grave, ardiron máis de 8.000 hectáreas no entorno de as Peñuelas en Moguer. 9 anos despois o paisaxe xa non humea, pero o expediente judicial si. Cheira a abandono, a burocracia, esa forma tan española de deixar que o tempo o pudra, todo hasta que a indignación se canse antes que os tribunais. Según publicou o diario, o 21 de xuño o proceso sigue sen avances reales dende maio de 2024.
cando o xulgado da primeira instancia de instrucción número 2 de Moguer dictou un auto para continuar un procedimento abreviado ás dilixencias contra 3 persoas investigadas. Bueno, pois, como sempre, vale, utilizan a burocracia para enfriar o tema e que, obviamente, os que teñen que pagar, pois que non paguen tanto, vale? Despois, outro titular que queren recalcar hoxe é que as fillas de Zapateiro ante o xuez toca justificar a factura, vale? O vídeo era demasiado claro, investigan o policía que derribou a unha profesora en Valencia. Unha profesora no chan e un atestado que a culpa. A imaxen era difícil de maquillar, unha profesora subida de 68 anos, participante nunha protesta educativa en Valencia, cae de bruces tras recibir un empujón pola espalda dun antidisturbios. Non era unha escena confusa, ninguna carga entre humo, carreiras e caos. Era unha muller de espaldas, era unha xente acercándose dende atrás, era un golpe. Era o chan. Ahora o titular da plaza número 16 da sección de instrucción do Tribunal de Instancia de Valencia, María Teresa de Vidiella García, ha aberto unha causa para investigar o ocurrido durante a tarde do 31 de maio, en plena folga educativa contra os recortes na enseñanza valenciana. A investigación parte da querella presentada pola muller e por un sindicato. A xueza todavía debe identificar o asente protegido de entrada por ese número profesional que permite saber que hai uniforme, pero non quen hai debaixo. Según as imaxes difundidas aqueles días, o asente empuxou a manifestante pola espalda. A caída provocoulle unha ferida na barbilla que requiriu 2 puntos de sutura. 20 días despois, a muller seguía sen poder comer con normalidade e arrastraba dores importantes de mandíbula. Este tipo de incidente, que o lenguaxe institucional intentaba rebaixar ata deixalos en sangre, sen carne, sen responsabilidade. Pero o obsceno non é só o golpe, o obsceno é que é o que ven despois. O atestado policial incorporado á causa, según informa a información publicada polo diario.es, non asume responsabilidade alguna, ao contrario, sostén que a víctima mantiña unha actitude exaltada e alentada e os manifestantes a invadir a calzada para cortar o tráfico. E dicir, unha muller acaba no chan ferida golpeada pola espalda e a maquinaria policial activa o reflexo de sempre, convertir a víctima en sospeitosa. Hai unha violencia física e a outra administrativa, unha empuxa e a outra redacta. Unha tira a unha profesora contra o asfalto e a outra explica que todo foi proporcionado xusta normativa interna e necesario para preservar o orden. Así se construe impunidade, primeiro se golpea, despois se escribe o relato. A Policía Nacional abriu un expediente disciplinario a xente tras a viralización do vídeo e a presión da pública. Foi apartado do operativo esa mesma tarde. Eso ocurriu despois de que as imaxes circularon por medios e redes, non antes. Convén recordarlo, moitas veces a institución non reacciona porque haya visto injustiza, senón porque a injustiza ha sido vista por demasiada xente. O orden público contra a educación pública. A protesta formaba parte dunha folga educativa contra os recortes e a enseñanza valenciana. E aquí está a clave política, non se trata dunha revolta abstracta, nin dunha amenaza da convivencia, nin dunha conspiración de docentes perigosos. Se trata dunha profesora, profesores, traballadoras e traballadores da educación defendendo a escola pública frente a unha política que deteriora o común para que despois alguén veña a dicir que o privado funciona mellor. Ese é o negocio, primeiro se recorta, despois se degrada, despois se culpa a quenes protestan. O capitalismo necesita servicios públicos débiles e cidadanía obediente. Bueno, pois o resultado é ese, vale, abrironlle un expediente ou van a investigar. O que é escandaloso, vale, é mirar tweets por parte de sindicatos policiais dicindo pois que obviamente estaba preservando o orden público, que non pode cortar a circulación, etcétera, etcétera, vale? Pero obviamente non está justificado. Podemos ver incluso noutros vídeos, vale, como non se atreven a tocar pois a persoas que están manifestándose con consignas de dereita, de extrema dereita, pero en cambio unha profesora, unha traballadora que vai pola calle caminando, vale, de espaldas, empúxana, cae de bruces, rompe a mandíbula, necesita 2 puntos, etcétera, etcétera, vale? E obviamente, pois eso hai que pagar. A próxima vez, pois, que o pensen 2 veces antes de... Outra vez a violencia contra a cultura, vale? Violencia contra a educación. A ser move as súas pezas e hora 25 enseña o novo poder de prisa. Vale. Peinado baixo sospeita. José Luis Avalos, condeado a 24 anos de cárcel. Este era outro que ten un caso de corrupción no PSOE, vale? O caso Begoña Gómez en máis de 3 xuíces que xa anularon unha decena de resolucións de peinado. O xuíz Peinado cita a Begoña Gómez para retirarlle o pasaporte o día
que Sánchez comparece para falar de corrupción. Un xuzgado de Valencia investiga agresión pola espalda dun antidisturbios a unha profesora durante a folga educativa. O Consello Xeneral do Poder Judicial abre expediente apeinado por falta grave, polas súas palabras, a policía no caso de Begoña. O Supremo condea a Ábalos a 24 anos de cárcel, a Coldo a 19 e a Aldama a 4. Crisis e problemas en apostas estratégicas. Tropeza a política cultural da Xunta en Galicia. A literatura galega baixo a censura franquista, frecuentes blasfemias, burlas e sarcasmos contra o obispo e os clérigos. 9 fogueiras colectivas e 173 privadas para celebrar o San Xoán en Pontevedra. O lino galego renace centos de anos despois como oportunidade para o medio rural e a industria textil. Encontran morto o veciño de Silleda acusado de agredir sexualmente a 3 xóvenes en Milladoiro. A vaga de calor deixará este lunes temperaturas de ata 39 grados en Galicia. Recomendacións para combater o calor intenso que seguirá en Galiza ata o mércoles. Bueno, estas temperaturas elevadas chegan con alertas. Alertas por motivos de saúde, que son diferentes a esos avisos de carácter meteorolóxico que decretan, por exemplo, Meteo Galicia ou a AEMET. Que compre tomar precaucións ante estas vagas de calor extremas porque poden tamén afectarlle a nosa saúde. Segundo estimacións do Instituto Carlos III, cada ano morre en España 1.300 persoas polos golpes de calor. Silvia Suárez, co que falamos, é a xefa do Servizo de Saúde Ambiental da Xunta de Galicia. Que tal, moi bons días? Bo día. Silvia, como funcionan estes sistemas de alertas para decretar estes avisos que... Vamos co Sáhara, perdón. Sáhara Occidental, Venda Levi. Meu irmán tamén está en guerra. Casi nadie sabe que esa guerra. O testimonio da escritora saharaui, publicado no Salto, recorda que mentras o mundo mira hacia outros conflictos, pois o Sáhara sigue en guerra, vale? Mentras o Comité dos 24 siga ocupándose do Sáhara Occidental, a descolonización seguirá pendente. O órgano das Nacións Unidas encargados da descolonización continúa tratando o Sáhara Occidental como un territorio non autónomo, recordando que o dereito da autodeterminación da poboación saharaui sigue formando parte do marco xurídico internacional. En ocasións, afírmase que a cuestión do Sáhara Occidental está prácticamente resolta ou que a comunidade internacional ha asumido de feito que a soberanía marroquí sobre o territorio. Sen embargo, basta observar o traballo do Comité Especial da Descolonización das Nacións Unidas, conocido como Comité dos 24, para comprobar que esa afirmación non se corresponde a realidade xurídica nin política. Este órgano da Asamblea Xeneral mantén o Sáhara Occidental na lista de territorios non autónomos pendentes de descolonización e continúa escoitando as intervencións de estados, organizacións e representantes da sociedade civil que recordan o dereito a poboación saharaui a decidir libremente o seu futuro. Recentes sesións celebradas en Nova York han volto a poñer o manifesto que o presidente permanentemente aberto da ONU non considera concluído o proceso de descolonización. Como dato, vale, que obviamente se siga así, que ninguén veña a dicir pois que Franco regaloulle o Sáhara a Marruecos, etc, porque non é a realidade, vale? De feito, nós temos un especial do Sáhara na que miramos a realidade do Sáhara. O tímido regreso dos residentes do sur do Líbano con advertencias de non volver correndo. Franja de Gaza, 4 mártires, incluído un neno debido a continuos ataques de drogas. 73.035 mártires e 173.368 feridos na Franja de Gaza desde que comezou o 7 de outubro, vale? Por lo tanto, non é un dereito a defenderse, como dirán eles, é un xenocidio, vale? É unha limpieza étnica. Un estudiante de secundaria morreu e outros resultaron feridos no bombardeos israelíes ao centro da cidade de Gaza. A ocupación de Ribabrexa no área do nido de Gora, oeste de Belén. Un neno morreron e outro foi ferido polas forzas de ocupación de Beit Magúbar o norte de Ebro. O martirio dunha estudiante de secundaria, Ragaz Hasoru, antes da súa boda despois dos exámenes debido ao bombardeo israelí. A ocupación pide á familia de Rudy que pague 1,5 millóns de shekels nunha nova demanda de Siwan. Jamás continúa cos crímenes atroces da ocupación. Mártire 5 feridos nun bombardeo israelí contra un vehículo na cidade de Gaza. Pois siguen, vale, como podemos ver, non teñen intención de parar, dalles igual as vidas, xa sean de palestinos, xa sean do que sea, se queren superiores e obviamente están totalmente manipulados, vale. As conversacións entre Estados Unidos e Irán entran nunha nova fase despois de que as ameazas de Trump sacuden o primer día de Francia prepárase para unha semana de castigo polo calor mentre se propagan as alertas. O presidente Trump afirmou o sábado sen aportar probas que vándalos dañaron o estanque reflectante do monumento de Lincoln plagado de algas e que será necesario drenar a auga para realizar reparacións. Trump dixo que a policía arrestou a moitas persoas adicionais polo vandalismo, aínda que un dixo a CNN que simplemente estaba tocando un trozo de material azul prácticamente desprendido
da reciente renovación. O estanque reflectante nunca estuvo tan enfermoso como hai apenas unha semana, dixo Trump. E agregou que será reparado rapidamente. A recente renovación de Trump, que sumou un total de 14 millóns de dólares, marcou un último esforzo do presidente por envelhecer a cidade de Washington con cambios arquitectónicos que ha incluído a construcción dun salón de baile da Casa Blanca e a restauración. Bueno, pois botalle a culpa ahora aos vándalos, vale? Non ten que ver con todo o que está a facer. The reflecting pool has turned into a hotbed of activity. We have crews behind me that are using vacuums to suction up the algae that has accumulated and turned the reflecting pool from the blue, clear water to now a very murky green. We also saw crews earlier today dumping in gallon after gallon of hydrogen peroxide into the water. In 2012, the Obama administration spent $34 million restoring the pool to address algae growth as well as structural leaks. But the algae returned quickly, and Trump administration officials claim those efforts did not resolve the issues. CNN independently took a sample of the water and consulted with a pool store that regularly tests water to help read the results. It showed phosphate levels far higher than what is recommended to keep algae at bay based on estimates for a pool that holds 6.5 million gallons of water. We're in Washington, D.C. in the middle of the summer, and a pool like this has a lot of things going for it for promoting algae blooms. It's shallow, warm water, abundant sunlight. Just from a practical standpoint, how hard is it to prevent algae growth? It would be very difficult to do. I've never seen it actually successful here. The administration is saying that they believe this is just residual algae that existed in the pipes. While all this gets up to speed, they have focused in on a new filtration system and hope that all of this will be ready by the 250th anniversary on July 4th. Pois é unha salvajada, vale, que se hayan gastado 14 millóns de dólares en esto para que ao final, pois, quede así, vale. E obviamente, pois, Trump bota balóns fora e di, pois, que foron vándalos, que non foi as súas decisións da piscina, etc. Vamos con violencia de xénero. Agresión sexual múltiple. Detidos 3 homes por unha violación a unha muller de 25 anos nun piso en Elda, Alicante, durante as festas de moros e cristianos. Pois, violencia cultural masculina, vale? Eso é o que se propaga en grupo antes que empezar a involucrarse coa loita das mulleres, vale? Prefiren violala en grupo que coller e reprenderse porque siquera se lles pase pola cabeza levar a cabo semellante acto. Piden 11 anos a un home por violacións reiteradas a unha menor de 15 anos residente nun centro de acollida. Non é manter relacións sexuais con unha nena de 15, é unha violación, é un delito grave, é unha nena tutelada que é especialmente vulnerable. Bueno, pois como sempre, os homes aproveitándose das vulnerabilidades das mulleres, vale? Xa sean nenas, xa sean menores, xa o que sexa, para levar a cabo pois os seus actos de violacións, vale? De violencia cultural. A relatora especial UNRWA sobre a violencia contra as mulleres e as nenas, Rem Al-Salem, ha presentado un informe sobre a violencia que sofren as nais. 5 datos clave: 800 millóns de mulleres de seguridade carecen da seguridade económica en torno ao parto. As mulleres realizan 2,5 veces máis traballos de cuidados non remunerado que os homes. O 24% abandona o mercado laboral durante o primeiro ano de maternidade. É unha embarazada nun país en conflito ten casi 4 veces máis risco de morrer por causas maternas. A utilización dos fillos por controlar as nais é identificada como unha forma específica de violencia. Nevenka Fernández, recibida cunha ovación en Ponferrada 25 anos despois, foi a primeira muller en España en denunciar violencia sexual na Rexístranse 44 feminicidios e outros asesinatos de mulleres e nenas no que vai de ano 2026 en España. O último caso de feminicidio, Ángela, de 20 anos, asesinada polo seu pai en Llerena, Sevilla. Dende o ano 2010 rexistráronse 1.721 víctimas, vale, só en España. E no que vai de ano, vale, que xa levamos máis da mitade de ano, xa van 44 femininos. Por tanto, 44 mulleres que podían haberse salvado as súas vidas, vale. Un home de 50 anos asesina a súa filla de 20 en Gerena, Sevilla, e despois suicídase. Este é o caso que sube 44, vale, Imágenes de hace apenas 15 minutos cuando se han levantado los dos cadáveres, el del padre. Imágenes de hace apenas 15 minutos cuando se han levantado los dos cadáveres, el del padre y el de su hija en Gerena, en Sevilla, hallados los dos sin vida en su casa.
Antes, la médico forense ha inspeccionado los cuerpos de ambos. Esa información será clave para resolver este suceso que ha conmocionado la localidad sevillana de Gerena. El municipio está conmocionado, como decimos, y se han decretado 3 días de luto oficial. A la espera de las autopsias, la Guardia Civil, Rocío Martínez, baraja que se trata de un homicidio y de un suicidio. Sí, además en Canal Sur acabamos de conocer una última hora y es que parece que el padre habría matado a su hija a puñaladas durante una discusión y después se habría quitado la vida con una horca. Ha sido la madre la que ha encontrado los cuerpos de su marido y de su hija al llegar de trabajar de un colegio de la localidad y ha tenido que ser atendida en estado de shock. La Guardia Civil todavía intenta esclarecer los detalles del suceso, pero ya ha descartado que sea un caso de violencia vicaria. La joven era hija única, tenía apenas 20 años y acababa de llegar desde Jaén de la universidad donde estudiaba. El pueblo todavía no puede creer lo ocurrido y el ayuntamiento ha decretado 3 días de luto oficial. El servicio de emergencia 112 recibió una llamada alertando del suceso a las 2:30 de la tarde. Al parecer habría sido la esposa y madre de los fallecidos quien habría encontrado los cuerpos en la vivienda al llegar a casa después de salir de trabajar en un centro educativo de la localidad. La Policía Judicial de la Guardia Civil se ha hecho cargo de la investigación. La principal hipótesis que se baraja es que el padre de unos 50 años habría matado a su hija de 20 durante una discusión y después se habría quitado la vida. Los resultados de las autopsias determinarán cómo se han producido los fallecimientos. Se descarta que se trate de un caso de violencia de género o de violencia vicaria. Ni los servicios sociales municipales ni en el sistema de Biogen había ningún tipo ni de denuncia ni de alerta. Es un suceso que ha conmocionado a todo el pueblo porque ha sido algo inesperado y algo muy duro. La alcaldesa ha informado de que los servicios sociosanitarios municipales están atendiendo a los familiares de los fallecidos. La joven cursaba estudios universitarios en Jaén y precisamente hoy había vuelto a casa. Su padre llevaba un tiempo sin trabajar. El Ayuntamiento de Gerena ha decretado 3 días de luto oficial y se han suspendido las actividades festivas. Pois este é o caso, vale? Non pode quedarme que explicar, non se sabe nada. Ata aquí as noticias sí, as noticias 12, vale? Vale. Vamos a mirar, porque esa parte de aquí, vale? Nos din, bueno, pois facer referencia a isto, porque onte mirei nunha publicación da televisión española, vale? Pois a Esther Expósito, porque obviamente hubo unha polémica en torno a que ela pois se presenta, o sea, estivera dentro do que conforma a casiña esta, vale? A casita de Bad Bunny, que xa temos falado aquí precisamente polo que defende, vale? Ela dicía pois que obviamente podemos buscar o vídeo, a ver. Bueno, vamos a escuchar esta declaración. Y disfrutar del reggaetón y perrear hasta el suelo si te da la gana, solo faltaba. Somos muchas, de hecho, pero es que este es un debate muy antiguo que yo pensaba que habíamos superado ya. Lo que sí me parece el colmo de la hipocresía es que se apropien de nuestro discurso, de nuestras palabras, pero para quitarnos libertad, para decirnos cómo ser buenas mujeres, para decirnos lo que nos tiene que gustar, la música que nos tiene que gustar y cómo la tenemos que bailar. No, lo siento. Por suposto, aí ten toda a razón, vale? Ninguén está quitando, pois, que obviamente a forma de bailar, a música que escoitan, vale? Ninguén lles vai a decir, lles pode dicir, pero nin ás mulleres nin a eles, vale? Isto é verdade, pois, que é unha parte da violencia cultural machista que intenta controlar sempre pois o contido que miran as mulleres, vale? Obviamente pois tenden a insultalas precisamente por este tipo de contido cando eles despois pois son os primeiros en babosear en grupo, vale? Sobre o físico e sobre como sexualizan pois a todas as mulleres, vale? Non lle vale absolutamente nada do que digo. Por lo tanto, que se está denunciando no tema da casiña e que esta opinión tampouco é moi sorprendente mirando que ven pois dunha persoa pois que ostenta unha posición social bastante alta, vale? Non tende a involucrarse pois coas loitas das mulleres e con obviamente o contido que se xenera, vale, na nosa sociedade en torno pois ao papel das mulleres, pero o que podemos mirar é precisamente que o que fomenta a casiña de Bad Bunny non é pois a forma de bailar e todo eso, senón o tipo de contido
que xenera el en sí, vale? Porque tende a utilizar as mulleres pois como expositores, por así decirlo, vale? Como un obxeto, como unha muller floreiro que quere ter ao seu alrededor. Podemos ver como moitas veces aparece rodeado de mulleres, vale? Ese ven sendo pois a clásica imaxen do home, vale, alfa, que obviamente se mira sempre rodeado de mulleres, para colmo, pois fomenta moitísimo pois esa conducta, vale? A muller guapa, a muller ben vestida, con certo estándar, vale? Aquí o explican claramente, en ese sentido a casiña non é un distinto ao mundo no que vivimos, en ese sentido. Na casiña aparecen celebrities, persoas ricas e xente guapa, o sea, como calquera zona VIP ou palco, pero á vista de todo o mundo. Esa xente incluye mulleres guapas, sexys, con outfits estupendos producidos para a ocasión, algunhas seleccionadas por unha especie de oseador que elixe entre o público quen entra no lugar. Nese sentido, a casiña non é nada distinto do mundo no que vivimos, e o mundo no que vivimos espazo a quenes teñen acceso se tes diñeiro ou estatus. Nese caso das mulleres, unha forma de estatus é o corpo e o aspecto. Este o corpo, a periodista do País, Luz Sánchez Mellado, me recordaba en redes esa canción infantil que di: o pasar a barca me dixo o barqueiro que as nenas bonitas non pagan diñeiro, as feas sí, as elexidas para estar na casiña han pagado a súa entrada a unha barreira económica nada desdeñable se temos en conta os precios de venta, pero é outra cousa de acceso a espacio ou a ese espacio, a súa roupa, a súa cara, o seu corpo, o seu maquillaxe, é un home o que o decide. Vale, e que pasa? Pois o que pasa é precisamente isto, vale? Que se está a fomentar moitísimo, pois di ela, non? É que as feministas, non vou deixar de ser feminista, pero o problema de todo isto é convivir coa violencia, vale? O problema é convivir pois con ese espectro que o que tende a elixir, a patrocinar, a colocar de cara ao público as mulleres guapas, mentras que as mulleres feas pois son descartadas única e exclusivamente pois por unha primeira impresión, vale? Mentras que a primeira impresión xa sexa pois pola roupa, pola cara e por todo isto gaña para entrar nesa casiña e mirar as mulleres, pois obviamente este home rodeado desas mulleres que sempre vai estar rodeado delas, que despois fai unha serie de discursos, un reguetón que non respeta, e a intención é seguir traballando, vale, para eliminar esta violencia, este concepto de este contido que se xenera, vale, que obviamente tenda a eliminar este tipo de violencias, tenda a fomentar unha igualdade, non discrimine pois polo físico, vale, que non fomente, por suposto, esta violencia cultural que se xenera en torno a, como se di, bueno, pois as persoas non normativas, vale? E este fenómeno pois que ten que un home alfa con éxito se mira sempre pois rodeado de mulleres, vale? Rodeado de mulleres, e ninguén está dicindo, pois ninguén lles está prohibindo a maneira de bailar, a forma de bailar, hasta onde perrean, hasta onde e como bailan e tal, senón pois que empecen a exixir xa unha serie de contido. Que pasa? Pois que obviamente esta gran parte da sociedade que vive totalmente desinvolucrada coas loitas de eliminar as violencias, sobre todo no xénero femenino, pois o que fai é non involucrarse nesto, pois forma parte de formar parte deste tipo de espectáculos e non criticalos, e non formar parte deles, vale? Por suposto, están no seu dereito de exercer as súas libertades, esa é unha referencia, pero obviamente non se está exixindo a este tipo de persoas, de personaxes públicos que xa ostentan pois un nivel, un estatus social moito máis alto, e con máis razón, pois sobre todo se ten un público moito máis femenino, exixirlle pois que teña uns certos valores e unha certa educación en feminismo que obviamente elimine estos sesgos, vale, sexuais e esta violencia cultural machista dos seus espectáculos. Entre eles, pois obviamente esta clase de conceptos de rodear ao home exitoso, o macho alfa, o que ten cartos, o que ten unha posición social, pois que sempre se vai ver rodeado de mulleres guapas, que cumplen a normativa, etcétera, etcétera, vale? Este é o concepto que se está loitando, ninguén querelle quitar pois a liberdade, e obviamente vai en contra pois do feminismo, vale? Porque as mulleres levan sufrindo este tipo de violencias moito tempo, obviamente, pois calquera, todos vamos a cometer algo que vai en contra pois do que defendemos, vale? Eu defendo, por exemplo,
quero defender, vale, o concepto de ir eliminando o consumo de carne no planeta, pero obviamente tamén consumo carne, vale? Esa é a realidade. Como eso, pois moitas outras cousas que obviamente non é un pretexto para que collamos esa marabunta violenta que está deseando que se lles inyecte esa violencia para poder esparcila directamente e utilizar todo o que miren a súa disposición para lanzar esa caca, vale? Como se fosen, pois, chimpancés orangután. Esa é a realidade, vale? Que obviamente non se está vulnerando nin intentando quitarlle a liberdade a ninguén, pero que o que hai que empezar é a traballar en eliminar este tipo de contidos, vale? De esta creación deste contido que fomenta esta visión patriarcal, vale? Que sempre miramos, vale? E que sigue poñendo pois a muller a disposición pois deste home, do home exitoso, do macho alfa, sempre mulleres guapas, sempre mulleres normativas, con corpos normativos, etcétera, etcétera, vale? Ese precisamente pois a loita, non se trata de vulnerar a realidade, por suposto, a forma de bailar, nen con quen bailan, nen hasta onde, nin o que fan pública, nin tal, vale? Eu son o primeiro en dicir que a vida persoal de cada creador de contenido, de cada artista, é cousa de cada un, o único que se nera pois andar o único que se nera andar a perseguir este tipo de persoas para ver con quen andan, para ver con quen están, con quen teñen unha relación, a que conceptos van, donde aparecen. Mira, a vida persoal de cada un fai o que lle dá a gana, e o importante é o tipo de contido que crean, vale? Utilizar esos espazos para obviamente eliminar a violencia, utilizar xa esa feminismo, xa esa o que sexa, involucrarse coa sociedade no seu conxunto e despois, pois cada un aí non se está criticando, neste caso nós non criticamos pois que aparecer aí esta actriz, simplemente criticábamos este concepto, vale? Que significa o que significa, vale? Que este todo cheo de mulleres, el tipo de mulleres que entran, como van vestidas, que hai un home sempre rodeado destas mulleres, que iso indica pois que é un home exitoso, que ten moitos cartos, etcétera, etcétera, vale? Non queremos entrar xa na vida persoal de ninguén e moito menos poñela en evidencia, nin cuestionala, nin nada, porque obviamente non hai nadie que poida que teña o dereito de cuestionar como calquera desdeña a súa vida, vale? Obviamente, pois, nós traballamos aquí un concepto de felicidade que vai en contra no meu propio que vai en contra deste tipo de tal, vale? Na miña, sobre todo, pois pola miña parte que eu considérome, o sea, que somos homes, nós pois obviamente temos que ter moita máis responsabilidade de cara a estos actos, vale? Precisamente porque somos nós os que generamos este tipo de violencias, pois, como se di, predicar co exemplo, vale? Por parte dos homes. Obviamente, pois as mulleres son elas as que teñen que vivir a súa vida, vale? Pero, por suposto, os homes predicar co exemplo a hora de involucrarse coas violencias machistas, porque somos nós as que as estamos matando, vale? Por lo tanto, eso. Nada, simplemente porque onte mirei eso, mirei esas declaracións e obviamente non me parece pois normal que haya xente insultando, faltando o respeto ou intentando controlar a vida persoal de cada quen, simplemente pois aportar calé a opinión, vale, de feminista, neste caso, de por que se critica eso, vale, sin querer vulnerar a liberdade, nin como baila, nin con quen baila, nin o que fai calquera no seu espazo, porque coincidiu que obviamente é unha figura pública, foron a por ela porque sinceramente a violencia que hai en redes é brutal, vale? Pero tocou ya ela, pero nos, o sea, cando falamos desto, falamos dese concepto que traballa, vale? Que se traballa dende o requetón, que se traballa pois dende ese grupo de música. Obviamente cada un é libre de facer o que lle dé a gana e escoitar ese contenido. Ahora que unha persoa pois que ostenta xa, no caso dela, unha posición social e ten unha estabilidade económica bastante tal, pois non sorprende tampouco que vaya a criticar este tipo de contidos, vale? Este tipo de contidos que se xeneran en que non este tan involucrada na eliminación destas violencias machistas, porque obviamente e sobre todo pois mirando que conforma parte que bueno, en fin, eso, vamos a deixalo aí porque paso de
E nada, vamos a avisalo aquí, vale? Importante, sacar en contexto, non se trata, vale, de vulnerar as liberdades das mulleres, senón de protexelas, vale? De obviamente eliminar calquer perigo que pode implicar un risco para a súa vida, que é precisamente o problema ao que se están enfrontando, vale? Esa é a súa vulneración de dereitos, que é precisamente as súas liberdades. Os homes, o patriarcado, o machismo leva centos de anos, vale? Pois controlando por completo a vida persoal das mulleres, vale? Xa vai sendo hora de eliminar isto, de deixar que fagan o que lles dé a gana, esta é a realidade, e non meterse aí, vale? Simplemente, pois, eliminar e traballar por eliminar a violencia que xeneramos contra elas. Despois, o que fagan elas coa súa vida é cousa delas, esa é a realidade. Involucrarse coa loita, non involucrarse persoalmente con ninguén, vale? Esa é a miña filosofía tamén. Eu, por exemplo, a hora do feminismo me involucro coa loita de eliminar as violencias machistas, vale? Esas violencias que matan, que asesinan, que denigran as mulleres, que as deixan o servizo, vale, dos homes, o servizo que as poñen esclavas contra os homes, como se fose un produto, unha propiedade deles, pero non persoalmente con cada persoa, vale? Con cada muller, esa é a realidade. Se non involucrarnos coas loitas, da mesma maneira, pois que obviamente pode haber calqueira de clase obreira que se son violador, calqueira de clase obreira que se son violador, e obviamente o que estamos a defender é a clase obreira, non a ese violador en concreto, vale? Non estamos a defender as violencias que se xeneran contra as mulleres, non as mulleres pois que cometen actos en sí, vale? Obviamente se trata de eliminar todo ese sesgo que está en contra de ese colectivo, neste caso máis da mitad da poboación, vale? E nada, vamos a deixalo aquí e mañá seguimos, vale? Que pasedes un bo día, involucraros, vale? Coas loitas feministas, coas loitas contra as mulleres, contra as violencias que reciben, porque obviamente é unha realidade, siguen morrendo mulleres cada día, xa van 44 no que vai de ano, vale? E isto indica pois que fai falta máis involucrar.